Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is the singer in a band. Hola, somos Nicolás y Lucía. Vamos a enseñar la portada. Son libros de educación vial. Podedes ver o semáforo que hai nas rúas para os coches. Se está en vermello non podemos pasar, en verde pasaremos. O coran vale para ter precaución. Takes a trolley to the jeweler's store. Buys a 20-carat golden ring. Hola, somos Candela e Marcos. Se abrimos o libro podemos ver as sinais de tráfico. Hai 4 tipos de sinais de tráfico: perigo, obrigación, prohibición e información. Hola, somos Iker e Fátima. Presentamos as sinais de perigo. Son todos triangulares e co borde vermello, como a que anuncia dunha zona escola ou como a que anuncia dunha curva perigosa. Tamén hai neve ou cruzan animais domésticos ou salvajes. She's a singer with the band. Hola, somos David e Uxía e imos presentar as sinais de felicidade. Son todas redondas e azuis, como sentido de obrigación, rotonda ou acerca de luz. Hai dúas diferentes que mandan parar ou ceder o paso. Happy ever after in the marketplace. Hola, somos Alba e Julián e vamos presentar as sinais de prohibición, que son redondas e co borde vermello. Como prohibido pasar peor, prohibido adiantar ou prohibido máis. Hai unha diferente que indica que non poden pasar coches. Hola, somos Bruno e Tal e nos vou presentar as sinais de información. As sinais de información son rectangulares ou cuadradas de cor azul, como estas que informan dun paso de peóns, dun aparcamento, dun hospital ou de unha gasolinera. Hola, somos Adriana e Lucía e imos presentar o semáforo de peóns. Hai que estar atentos ás cores. En vermello non paso, agardo na beirarrúa. En verde podo cruzar polo paso de peóns. Hola, somos Esteban e Andrea. A continuación, as normas de tráfico. Como non sabemos conducir, só aprenderemos as de peóns. Nunca camiñamos polo borde da beirarrúa. Só cruzamos co semáforo en verde sempre polo paso de peóns. Antes de cruzar, miramos os dous lados. A beirarrúa é para camiñar, non para xogar nin correr.